para defendernos a nós, desde un inicio hasta a situación actual na que se encontran ahora as actuacións. Entonces, xa vos paso con el, por favor, calamos todos, despois temos aí así algún comentario, alguna preguntiña para facerlle. Creo que todos vamos quedar máis ou menos satisfeitos. Bueno, pois moi ben, gracias, boas tardes a todos vostedes. Resulta emocionante ver aquí a tanta xente reunida. Teño esa sensación en este momento desde este observatorio, desde esta mesa. Bueno, pois veño aquí a contarlles cal é a evolución do pleito que temos en relación con este asunto das participacións preferentes. Saben todos vostedes que a semana pasada recibimos a notificación dun auto, non é unha sentencia, é un auto da Audiencia Provincial de Coruña, en donde se nos di en ese auto que a Fiscalía, o Ministerio Público non ten legitimación para exercitar acción de nulidade dos contratos e acción de resarcimento dos mesmos. Saben todos vostedes que na demanda colectiva que se interpuxo por parte da Fiscalía o que se trataba era de acumular tres accións. Unha acción de cesación, acumulala a unha acción de nulidade e acumulala a unha acción de resarcimento dos depósitos. A acción de cesación ten por finalidade que unha conduta que se considera ilícita debe hacer no ámbito en materia de consumo, como sucede, por exemplo, cos contratos bancarios, cese esa conduta e, a continuación, non se poida repetir no futuro. Por lo tanto, entendíamos que esa declaración era insuficiente e que teñamos que acumular as outras dúas accións, conseguir de maneira eficaz a nulidade dos contratos e, como consecuencia desa nulidade, tamén o resarcemento dos depósitos. A Audiencia Provincial dita este auto é un auto que non contén gran tipo de razonamento. Nese sentido, pois, os seus argumentos non nos convencen, polo tanto, podemos estar convencidos según que argumento se utilice desde o punto de vista xurídico. Neste caso non estamos convencidos deles, pero, sin embargo, agota a instancia e, polo tanto, o que temos que facer é cumplir o que di este auto. Este auto que significa é que vamos a ventilar no xulgado de primeira instancia número 11 da Coruña unha acción de cesación. Pero, entonces, aí o que ao noso punto de vista é o seguinte, para que todos vostedes o entendan. Individualmente, cada un pode plantear unha demanda, moitas destas demandas interpostas individualmente prácticamente se ganaron casi todas, en donde se alega vicios de consentimento, porque se di que se celebrou un contrato, que non se deu información suficiente por parte da entidade bancaria, por parte dos empregados da entidade bancaria, que ou a información que se deu foi información sesgada, non foi completa, se dixeron as bondades do produto, do contrato, pero non se dixeron os presuicios ou as cuestións, digamos, que eran que eran máis perxudiciales, como, por exemplo, que os contratos eran a perpetuidade, e entonces, a partir de aí, pois, efectivamente, nos casos individuais se aprecia ese vicio de consentimento e se anulan os contratos. Sin embargo, a posición da Fiscalía, en este caso, recoñecendo que efectivamente hai vicios de consentimento, pero intenta dar un salto cualitativo a maiores, que é o seguinte: efectivamente, se miramos contrato por contrato, vemos un vicio de consentimento, pero cando temos unha perspectiva global, cando ese vicio de consentimento se repite 43.000 veces, xa temos unha situación cualitativamente distinta, que é o que se chama unha práctica abusiva. Esa é a perspectiva e é o campo de xogo no que quere xogar a Fiscalía, de que existiu un abuso e de que existiu unha práctica abusiva, e que a perspectiva dese abuso e desa práctica abusiva a temos cando contemplamos a pluralidade, os múltiples perxudicados. Porque é precisamente nese campo, cando existen múltiples perxudicados e cando existe un interés social relevante, cando a Fiscalía pode actuar. Non pode actuar no caso por caso, pero sí cando se plantexa esta visión, esta perspectiva de carácter global.
Por lo tanto, decimos que a resposta que se nos dá é insuficiente, consideramos que non o auto da Audiencia Provincial non entra a razonar estas cuestións, nos sitúa no campo estrito do dereito privado civil, pero nos o que queremos é saltar o dereito de consumo, as relacións de consumo, donde unha vez que contemplamos esta perspectiva, o que vemos é unha relación abusiva montada por unha gran empresa, un banco con respecto a uns clientes. E entonces é neste espacio donde se produce esa situación e esa relación de abuso. En xeral, todas as relacións de consumo, sempre o consumidor é unha persoa débil frente normalmente a unha empresa que dá servicios, que en este caso foi unha entidade bancaria, pero que pode ser outro tipo de entidade, como pode ser a telefonía, como pode ser os viaxes combinados, outro tipo de contratos, etc. Bueno, unha compañía de gas, de electricidade, etc. Entonces, é aí onde vemos ese desequilibrio que se produce entre o pequeno consumidor e a gran empresa prestadora de servicios, donde todos os contratos son contratos que se chaman de adhesión, donde un non pode, normalmente en un contrato, cando unha persoa contrata con outra, pode poñer cláusulas, condicións, pode negociar ese tipo de cuestións, pero cando se contrata en masa, cando se produce esta contratación masiva, como son nos servicios de electricidade, como son nos servicios de gas, nos, os individuos, non temos, e os consumidores individuales non temos capacidade para modificar ese tipo de contratos, por eso son contratos de adhesión, que nos temos que adherir como consumidores individuales ao esquema contractual que nos propoñen as grandes compañías. Entonces, eso é o campo no que a Fiscalía quere xogar, no campo das relacións de consumo. Non queremos reducirnos ao campo do dereito civil, do dereito privado, según o esquema do dereito romano, de Ticio contra Callo. Non, queremos saltar do dereito civil á legislación de consumo. La legislación de consumo, en donde vemos que se produce este desequilibrio entre pequenos consumidores, en este caso pequenos aforradores, e entidades públicas e entidades bancarias, que abusan da situación e da confianza que os pequenos depositarios, os pequenos aforradores entenderon ou depositaron nas palabras dos empregados. Bueno, entonces, isto é para que entendan exactamente onde queremos xogar. Ben, temos, polo tanto, a demanda. Que escenario se vai abrir a partir de agora? O escenario que se abre a partir de agora é, como dixen antes, é o xulgado de primeira instancia número 11 nos ten que convocar a un xuizo, que é un xuizo que se chama xuizo verbal, é un xuizo que ten unha tramitación relativamente simplificada, está previsto por a lei unha tramitación relativamente simplificada, e nese xuizo o que temos que, por tanto, vamos exercitando a acción de cesación que me refería antes. Pero nesa acción de cesación, nos o que vamos alegando a Fiscalía, cando me refiro a nos, me refiro a Fiscalía, vamos alegando que se produciu unha práctica abusiva na contratación deste produto, que os efectos desta práctica abusiva están subsistentes a día de hoxe, por iso vostedes están na situación que están. Por lo tanto, o que llevamos a pedir ao xulgado é que cese, que diga que esa práctica abusiva cuyos efectos están a día de hoxe subsistentes, que diga que teñen que cesar e non repetirse no futuro. Bueno, o xulgado nesta situación, porque consultamos, digamos, jurisprudencia, sentencias tanto do Tribunal Supremo Español como sentencias da jurisprudencia do Tribunal de Justicia da Unión Europea, donde se regulan todas as relacións con consumidores. Fundamentalmente, toda a legislación española en materia de consumo deriva dunha directiva comunitaria, que é a Directiva 93/13, en donde se nera, polo tanto, que todos os Estados membros, incluído, polo tanto, o Estado español como membro da Unión Europea, ten que transpoñer esa directiva comunitaria, ten que legislar, e sobre esa legislación, digamos, o dereito español implementou no noso ordenamento xurídico pois a Lei de Condicións Xerales de Contratación ou o texto refundido da Lei Xeral de Defensa dos Consumidores e Usuarios do ano 2007, que son, digamos, a legislación donde nós queremos xugar e queremos que se xa aplicada nestos casos. Bueno, pois entonces, o xulgado nos llevamos poñer, polo tanto, sobre a mesa que se pronuncie sobre esta cuestión. Queremos, ademais, que non o faga, estamos no exercicio dunha acción colectiva, polo tanto, a lei procesal civil ten 2 artículos concretamente nos que di que se poden presentar as características globais das persoas que foron, en este caso, abusadas, non, por este tipo de contratos ou estafadas.
É dicir, non nos obliga a ir un caso individual e outro caso individual e outro caso individual, senón que nos permite, digamos, establecer perfiles de carácter xeral. Cales serían estes perfiles de carácter xeral? Bueno, dicir, pois todos os afectados por estes contratos teñen unhas características comuns e un mismo denominador común, polo tanto podemos establecer e dibuixar este tipo de perfil. Cales son estas características e este denominador común? Por exemplo, contratos a perpetuidade, contratos cuya data de remate era o 9.999, contratos nos que non se cumpliu o que establecía a legislación, a normativa específica de consumo, que había que facer unhos test porque era un produto complexo e, polo tanto, non se podía vender a calquer persoa según esa legislación. Contratos, polo tanto, donde non existen estos test ou donde estos test xa estaban cubertos, xa tiñan as cruces totalmente cubertas. Bueno, pois iso nos permite decir, e a lei non lo di, por moito que se negue moitas veces por este auto de audiencia provincial, nos permite definir esas características xerales dos contratos que queremos que sexan anulados. Por lo tanto, si esos contratos, si esto se declara con carácter xeral, despois dicir, pero como se individualiza despois, como se sabe cada individuo que ten, efectivamente, eso se produce no que se chama na execución de sentencia. Na execución de sentencia, se o xulgado no proceso declarativo, aquí hai primeiro un proceso declarativo e depois hai un proceso de execución de sentencia. Si nesa primeira parte do proceso declarativo conseguimos por parte do xulgado dicir se deben anular este tipo de contratos que presenten as características ás que antes me referín. Despois, cada un, para evitar incluso que se cuele contratos donde a xente sabía onde se metía e donde verdadeiramente en algúns casos pois habría inversores que sabían que era un produto de alto risco pero que querían xugar ese risco e eran conscientes de que querían xugar ese risco. Bueno, pois eso evidentemente a demanda non nos vai amparar. Pero como facemos o filtro para non amparar a ese tipo de persoas da maior parte dos aforradores ordinarios que eran vostedes? Bueno, pois se fai no proceso de execución de sentencia donde cada un iría co seu contrato e o xuiz tería que decir, pois sí, efectivamente, ditar un auto, ou sea, unha resolución onde diría, usted está na situación da perspectiva do perfil de carácter xeral que se fixou no xuicio declarativo e que se fixou, polo tanto, na sentencia. Polo tanto, vostede era unha persona aforradora que foi engañada e, polo tanto, o seu contrato debe ser anulado. Claro, este escenario de 40 ou 30.000 persoas pasando polo xulgado é o que lle pon, digamos, pánico ao xulgado, porque nunca se viu tal cousa. Un xulgado se colapsaría se efectivamente de repente pasan 30.000 persoas por ali, porque estamos, digamos, abrindo un camiño con este caso que é paradigmático por un número de persoas as que afecta. Nunca se viu unha demanda. As demandas de carácter colectivo pois podían afectar antes a 50, 60, 80, 90, 100 persoas como máximo, pero de repente topar un colectivo de miles de persoas, pois digamos que o noso sistema judicial pois que está organizado para ver casos individuales e non tanto este tipo de demandas colectivas ou no número do que estamos falando, pois entra en pánico e como que de alguna maneira, pois, en fin, eu creo que eso que se tuvo moi en conta a hora tamén de rexeitar e de tratar de reconducir a demanda solamente a unha acción de cesación. Bueno, nesa acción de cesación dixen antes que xugamos con a práctica abusiva, por esa percepción que temos de carácter xeral, donde hai un abuso, e pedimos a nulidade de contratos. En que nos basamos para pedir a nulidade dos contratos? Bueno, pois nos basamos, dixen antes, en sentencias, vamos poñer en riba da mesa do xulgado, sentencias do Tribunal Supremo, en donde din claramente que cando por exemplo, cando o Código Civil regula os contratos, hai un artigo que é o 1255, di que os contratos son ilícitos ou teñen unha causa ilícita cando son contrarios á lei, á moral ou ao orden público. Bueno, pois nos vamos a preguntar ao xuez, vamos poñer ali no xulgado, si contratos das características que anteriormente vimos, como son contratos con remate no 9.999, son contratos que ofenden a lei, que ofenden a ética, a moral e que ofenden o orden público procesal, como di o Código Civil. Ofenden algunha destas cousas ou as tres cousas ao mesmo tempo, non? Entonces, eso é algo que se nos terá que dar unha resposta, porque o importante ahora no pleito en que estamos é que ten que haber unha resposta por parte do xulgado de primeira instancia
no caso de que non nos convenza, podemos recurrir á audiencia provincial, pero o pleito non morrería na audiencia provincial, e isto é unha característica importante en este caso, senón que podemos trascender do ámbito provincial e plantear un recurso de casación ante o Tribunal Supremo. O Tribunal Supremo xa é un tribunal que ten capacidade, polo tanto, para establecer unha doutrina nova, para ditar unha jurisprudencia nova, porque xa a súa jurisprudencia e a súa doutrina sería vinculante para todos os órganos judiciais de España. E nós, por tanto, tamén queremos chegar, se non se nos dá a razón nestes outros estadios intermedios, nestas outras instancias, chegar ao Tribunal Supremo para saber cal é o camiño que temos que seguir, porque ora é este caso, pero mañá habrá outro caso de múltiples afectados por unha gran empresa fornecedora de servicios, sería unha empresa de telefonía móvil, sería unha empresa de gas, sería unha empresa de electricidade, na que vai abusar das persoas individuales gracias en función da súa posición de prepotente, privilexiada que teñen como grandes fornecedores de servicios públicos, de servicios privados, quero dicir. Bueno, pois en este caso necesitamos, polo tanto, despexar tamén esa dúbida. Entón, o que quero dicirlle con todo isto é, para rematar xa polo menos esta primeira intervención, é que o pleito empeza agora. O pleito empeza agora. E empeza con estas características ou connotacións ás que eu me estou referindo. Por lo tanto, esperamos dentro de aproximadamente, calculamos nun par de meses, que o xulgado de primeira instancia nos debe convocar para a que podamos propoñer proba testifical e proba documental nese pleito que vamos ter na Coruña. Entón, presentaremos proba testifical, presentaremos proba pericial, moitos testificales serán casos que escolleremos os casos máis significativos, máis relevantes dos contratos que incorporamos como documentos á demanda, para que o xuiz vexa, poida definir eses perfiles de carácter xeral que queremos que declare na súa sentencia. Entonces, a partir de aí, pois teremos un xuicio con as probas as que me acabo de referir e teremos unha sentencia onde xa de maneira motivada terá que manifestarse sobre isto. E terá que manifestarse tamén sobre sentencias do Tribunal de Xusticia da Unión Europea, porque non hai moito tempo, vai cumprir un ano no mes de marzo, a Audiencia Provincial de Barcelona, nun caso tamén de consumo de produto bancario, lle plantexou ao Tribunal de Xusticia da Unión Europea como tiña que interpretar os contratos que nacen daquela directiva que lle dixen anteriormente, a Directiva 93/13. Lle pregunta ao Tribunal de Xusticia da Unión Europea e lle di: os xueces podemos anular de oficio os contratos que revistan estas características aplicando esta directiva europea que despois foi trasladada ao ordenamento xurídico español a través das dúas leis, a Lei de Condicións Xerais de Contratación e o Reglamento de 2007 da Lei Xeral de Defensa dos Consumidores e Usuarios. E o Tribunal de Xusticia da Unión Europea lle dixo que sí, que, polo tanto, os tribunais, o xuiz podía declarar de oficio aqueles contratos en donde se produciron cláusulas abusivas, donde se produciran prácticas abusivas coas características que nos acabamos de referir. Nos invocaremos, polo tanto, esta recente xurisprudencia do Tribunal de Xusticia da Unión Europea, unha xurisprudencia xa máis antigua, neste caso do ano 97, do Tribunal Supremo, en donde, como dixen antes, di que se poden declarar nulos contratos que ofenden a lei, a moral e o orden público procesual en este caso, e consideramos que ese tipo de contratos con cláusulas que non rematan nunca, indefinidos ou con unha cláusula de remate no ano 9.999, pois é un contrato que calquer xuiz ten que decir que iso é unha barbaridade e que iso habría que anular de oficio aplicando esta legislación comunitaria, esta jurisprudencia comunitaria. Por tanto, temos centrado os nosos argumentos xurídicos desta maneira, ímolos expoñer diante do xulgado e vamos a ver que reacción se produce, que sentencia se produce e, en función deso, pois tomaremos as decisións correspondentes. No peor escenario posible para todos vostedes, no que eu considero que pode ser, bueno, pois que o xuiz nos dite unha especie de sentencia que sea un brindis ao sol,
que diga que non anula os contratos, pero que, sin embargo, di que houbo unha práctica abusiva e por razóns de retórica, de xurídica, en este caso, pois que non se poden, non considera que non se poden chegar a anularse. Bueno, pois, en este caso, vostedes terán unha sentencia na que recoñecerá, por lo tanto, unha sentencia judicial na que recoñecerá que con vostedes se cometeu un abuso. Entonces, eso, alguén terá que reaccionar cando xa non é cuestión de que a xente particularmente diga que se cometeu un abuso, sino que hai unha sentencia que di que se cometeu un abuso e que as prácticas abusivas se produciron na emisión das preferentes dos anos 2003, dos anos 2007 e dos anos 2009. Europa, por suposto, contemplará con horror a legislación, o Tribunal Europeo e a propia Comisión Europea que en España se poidan ditar sentencias que son brindis ao sol e que non cumplen o que di a Constitución de dar tutela judicial efectiva, como di o artículo 24 da Constitución, ás persoas afectadas. Non ten sentido que haxa sentencias que son brindis ao sol. Unha sentencia judicial ten que resolver un conflito e, por lo tanto, ten que ter efectos jurídicos para resolver ese conflito. Non pode ser nunca un brindis ao sol. Bueno, isto é, por lo tanto, o reto no que estamos e estamos traballando por conseguir esta anulación de todos os contratos, a recuperación dos depósitos e, insístolle, se non nos dan a razón aquí, a nivel provincial, plantearemos a cuestión ante o Tribunal Supremo. Por certo, que a semana pasada, hai 2 semanas, mellor dito, me invitaron a asistir a unha ponencia no Centro de Estudios Xurídicos de Madrid, donde interviñan tamén magistrados do Tribunal Supremo. Concretamente, interviña o presidente da Sala do Civil do Tribunal Supremo e outro magistrado tamén desa mesma sala. No debate se plantexou estas situacións de consumo, aínda que eles viñan a falar de outro tipo de cousas, pero quen falaba de preferentes era eu e o fiscal que colabora comigo neste asunto da Coruña, o coordinador deste asunto na Coruña, e entonces, bueno, a mí me pareceu que aquelas persoas, se teñen oportunidade de pronunciarse nun pleito como estes magistrados, eu creo que tratarían con moito cariño este pleito, porque me pareceron persoas dunha gran sensibilidade social e con moitas ganas de establecer, digamos, sentencias innovadoras para este tipo de cuestións que moitas veces, por falta de que nunca chegaron ao Tribunal Supremo moitas destas cuestións, pois non se puderon pronunciar. Pero eu, por lo tanto, neste sentido, quero transmitirlle que son optimista, que é un optimismo basado nestes argumentacións que lles acabo de relatar de maneira xenérica, pero sobre todo trasladarlle que estaremos hasta o final, utilizaremos todos os recursos que nos dá o ordenamento xurídico para defender a súa causa, non porque consideramos que é unha causa e considero que é unha causa absolutamente xusta e que me parece, e ademais que a vostedes o que lles queda é a xustiza. Se a xustiza non actúa, que lles queda a vostedes? Pois o escenario é o do 31 de marzo, sufrir unha quita do 40 ou do 50%. Iso é unha solución injusta e, polo tanto, nós estamos obligados a que a xusticia se pronuncie e tratar de facelo que se pronuncie nos términos xustos que son os que lle acabo de relatar, é dicir, declarando a nulidade dos contratos e reintegrándolle os depósitos a vostedes que foron suxetos de unha práctica abusiva tal como anteriormente falamos. E isto é o que lle podo dicir pola miña parte. Moitas gracias por a súa atención. Hai unha pregunta que se fai todo o mundo. Partimos de marzo de 2012. O escenario Pontevedra, o señor Aladro, fiscal jefe da provincia, reunido con él, me mostra un documento que empeza a redactar o 13 de febrero, cursa hacia fiscal general o 13 de marzo, no que queda recollido como se nos vende este produto, donde hai persoas que firman co dedo, donde se adxuntan contratos, copias deses contratos, donde se dice que hai persoas invidentes, persoas analfabetas, donde se evidencia unha serie de cláusulas, evidencias, que son evidencias, pero tamén no seu conxunto
poderían ser calificadas como un delito tipificado no artigo 248 do Código Penal. Ao marxen deso, de que para a maioría de nós todo isto, sí, entendemos que pola vía civil debe de ir, porque vai máis rápido, é o que nos dicen todos os abogados. Pero ademais deso, nós tamén queremos que se faga xustiza non só para recuperar os cartos, sino para que despois alguén se sente no banquillo, todos aqueles que sean responsables de todo isto. Entonces, xa desde un principio, eu pregunteille ao fiscal jefe de Pontevedra que todo aquilo estaba moi ben, como se redactaba, como nos venderon, que si se nos decía que eran contratos fijos, que si non se nos decían as cláusulas, que aquilo era un produto de alto riesgo, etc, etc, todos sabedes o que é. Pero botei de falta as subordinadas. E díxenlle, pero, a ver, aquí hai algo que fala de 43.000 casos, pero hai casi outros tantos que quedan fora. Toda esta xente me fai esa mesma pregunta. José, que pasa coas subordinadas? Esa é a principal pregunta que lle queremos trasladar. Bueno, pois naquel momento, cando plantexamos a demanda, o problema estaba en relación cas preferentes. Foi o que detectamos con maior virulencia das investigacións que se fixeron aquí en Pontevedra, que nos remitiron dos casos posteriormente eran así. Polo tanto, a demanda foi únicamente estamos plantexando o tema das preferentes. Eso non quere decir que si salimos ben librados do tema das preferentes que plantexáramos despois o das subordinadas. As subordinadas non poderían acumularse as preferentes porque son un pouco distintas. Teñen algúns aspectos de comuns, pero en algúns casos hai, digamos, contratos que remataban cunha data concreta, nunha data concreta. Por lo tanto, non o podíamos acumular a estes outros casos onde eran contratos indefinidos ou remataban no 9.999. Bueno, pois eso foi únicamente foi que chegaron as preferentes primeiro, se valorou estas circunstancias, a demanda naquele momento se interpuxo en relación cas preferentes e despois empezou a surdir tamén por asociación o tema das subordinadas, pero xa a demanda estaba interposta. Pero se salimos ben parados da demanda das preferentes, pois non quepa a menor dúbida que exercitaríamos outra demanda que as subordinadas. Non sería posible paralelamente mandarlles a outro hachazo? Bueno, porque claro, se esperamos a que se resolva entre denuncia, sentencia, volta a recurso, etc, etc, poden pasar anos incluso. Bueno, podemos valorar eso, temos que ter, polo tanto, unha boa información, un perfil de contratos aceitados para poder valoralos, para saber como podemos atacar este produto, porque hai que dar unha argumentación xurídica bastante contundente. No caso das preferentes, por as razóns que expuxen anteriormente, me parece que a argumentación xurídica é moi contundente, e, polo tanto, bueno, teríamos que buscar exemplos concretos de contratos de subordinadas que reuniran estas características de contundencia para poder tamén considerar que houve práctica abusiva na suscripción destes contratos. Si conseguimos isto, pois evidentemente podemos articulalo xurídicamente con eficacia e conseguir unhas sentencias tamén en este sentido pois que arrouparan os que contrataron este tipo de obligacións subordinadas. Nós estamos seguros de que o sistema que usaron foi o mesmo, a venta indiscriminada, aquelas comunicados que hai por aí, usted creo que ten algúns tamén, donde dice personas maiores, cantidades aproximadamente pequeñas e a machete. Iso que lle fixeron, sean de preferentes, sean de subordinadas. Eu teño mirado moitos contratos neste ano e pico. Estou seguro de que esas connotacións que usted fai danse ao 100%, indiscriminadamente, non si son perpetuas, non si son preferentes ou subordinadas. Eles non miraban eso. Eles miraban quitar, cubrir a súa cuota e levar o rappel de beneficio a final de ano. Estamos seguros. Entonces, si podemos aportar documentación, datos, todo o que podamos aportar, vamos a apoyar tanto como o señor Piñol desde Coruña. Moi ben, pois eso, quedamos reunidos un día en Coruña con Piñol, eu, quen de vostedes, falamos do tema e podemos a ver que podemos facer en relación con isto. Se podemos interpoñer a demanda xa, pois a facemos tamén. Pois, de Fenosa, claro. Nos colocaron de Caixa Nova e nos colocaron de Fenosa. Pois habría que estudiar tamén ese caso concreto. Somos muchos que
tamén de Fenosa? Pois habría que estudiar ese caso concreto en relación con Fenosa e intentar tamén interpoñer unha demanda. Sabemos agora que son perfectos, pero en su momento non fixeron nada. Pero esas de Fenosa non están comercializadas por entidade, están por Caixa Galicia, non? Por Caixa Nova. Eu creo que tamén ese tipo de... Pois habría que plantexarse eso tamén. Porque Caixa Nova nos las colocou igual como las de ellos, de las dos. Bueno, pois o que podemos facer é emplazarnos para falar na Coruña, reunirnos ali e ver como podíamos abordar estas dúas situacións subordinadas e en relación coas preferentes de Fenosa. Hai ali un señor tamén, sí. Sabe. Me parece que hai un matiz que se podía facer. A emisión das preferentes, polo menos, son feitas non polas caixas, que non as podían facer. Legalmente as caixas non podían emitir valores, non podían emitir valores propios. Pero inventaron a argañaza de decir, por exemplo, Caixa Galicia, Sociedade Anónima Unipersonal. Co cal, eu creo que están facendo un fraude, porque se eles non os poden emitir, inventarse unha empresa que non existe para emitirlo, é un fraude. E penso que eso tiña que ser algo que realmente se teña que aclarar, o sea, que encaixa perfectamente neste tema. Despois, por outro lado, usted fala de todo un proceso que, bueno, que xa podía haber empezado vai tempo, e que en realidad non é solamente as caixas, o tema das preferentes é un roubo, é un atraco, pero un roubo é un atraco entre outros moitos. E o que había que buscar era fundamentalmente buscar os culpables, que son indudablemente os que estaban en la administración das caixas, os directores, pero tamén os políticos, tamén o Banco de España, e tamén toda esa conspiración que de alguna maneira me parece que é unha figura que se chama alterar el precio de las cosas. Me parece que hai unha legislación que prohíbe alterar conspiración para alterar el precio de las cosas, e que si é certo é que as entidades financieras, a través de todo este proceso de concentración, o que han conseguido tamén é subir o coste das actividades financieras. Entón me parece que hai realmente moitos máis motivos, e que lógicamente cada un pelexa polo que lle falta, pero creo que hai que buscar unha coordinación e non dedicarse só a unha cousa que en realidad forma parte de outra cousa máis grande, e creo que hai que cambiar. Hai que cambiar, o atraco que han feito coas caixas de aforro, que se han quedado con elas, os patrimonios, clientela, mercado comercial, todo, se han quedado con todo por nada, e todo eso realmente temos que salir a rúa a defenderlo, está desfacendo bastante ben. Pero eu creo que é importante ter unha visión global do tema, e que non nos deixemos distraer, pois ahora nos fixamos aquí en isto, naquelo outro, cando realmente o problema é global e afecta muitísimas cousas. Afecta aos hipotecas, afecta aos traballadores e afecta en xeral a toda a comunidade. Si queres responder, No, o que pasa é que desde o punto de vista xurídico eso está ben, pero desde o punto de vista xurídico hai que ir con cousas concretas. Entón, da mesma maneira que articulamos unha demanda con cousas concretas, por unha vía penal hai que ir tamén con cousas concretas, porque hai, digamos, o sistema penal é un sistema garantista, e entonces en donde establece que non se pode ir facendo, digamos, encausamentos de carácter xeral, senón que hai que ir con cousas concretas, e senón, é dicir, hai que denunciar a unha persoa por unha cousa concreta e por un feito que pode ser delitivo, pero realizado de maneira específica e concreta. Non se pode realizar un encausamento de carácter xeral, o que se chama unha investigación ou inquisición de carácter xeral. Eso, desde o punto de vista do ordenamento xurídico, non é posible, e ademais nos términos en que está relatando vostede, xa incluso sería unha competencia da Audiencia Nacional, porque xa tería unha visión non solamente en relación con unha caixa de aforros daqui ou con as dúas ou con a entidade resultante, senón tamén estaría aí metido Bankia e estarían metidos outras entidades que tamén suscribiron este tipo de produtos ou emitiron este tipo de produtos e perxudicaron tamén a moita xente. Pero precisamente o que estou dicindo, de que hai unha conspiración para alterar o precio das cousas. Eso é algo que non penso que Bueno, os tipos penales hai que velos en concreto, despois eso habría que ver se efectivamente se podría ir por esa vía,
pero en principio eu creo que como temos encamiñado e como temos enfocado este tema sería unha vía moito máis rápida e o que tratamos de resolver é unha devolución dese diñeiro. Despois, sabe vostede que hai unha querela en relación que se está tramitando por Audiencia Nacional, aproximadamente hai un ano que se interpuxo esta querela en relación cos directivos, pode suceder algo en relación tamén con cos temas de Bankia, pero, en todo caso tamén hai o tema dunhas denuncias que se presentaron aquí, tamén foron remitidas á Audiencia Nacional, e entonces habría que, saber que nos contestan, habría que nos contestan, pero vamos, vese unha dificultad neso que se non denunciamos cousas concretas, feitos concretos, pois vai haber un problema de que eso se poida tramitar adecuadamente. Isto é unha cuestión xa de estrategia procesal que tamén hai que tela en conta, porque senón un plantexa cousas que despois non son viables, non teñen efectos prácticos. Bueno. Outra cousa que temos tamén aí hai unha auditoría KPMG contratada polos responsables naquele momento, fai un informe que avala a fusión das caixas, Caixa Galicia e Caixa Nova. Nós entendemos que esa auditora ten unha responsabilidade en todo isto que ao final deriva na caída do banco galego, como pretendían algúns. Entonces, sí, aí entendemos que sí que hai algo parecido ao que dice Quinteiro, pero se é máis concreto. Noutros países, en Estados Unidos, por exemplo, cando unha auditora fai un informe que se lle paga, como neste caso 1 millón de euros a estes señores, sale do bolsillo do pueblo, o normal é que esa xente sí teña unha responsabilidade de que o que dice vai a misa. E se resulta que o que dice non vai a misa, entonces haberá que avaliar se está ben feita esa auditoría ou se teña unha responsabilidade, e en caso de que teñan unha responsabilidade, exixir dita responsabilidade. Así mismo xa non é só a KPMG, senón aos responsables desa fusión. Había un partido político que saca aquela idea de fusionar as caixas, querían un banco galego porque éramos galegos, e había outros señores que aproban eso e ademais o enmendan cunha serie de cambios e se firma unha fusión. Aí hai unha serie de responsables tamén, todos eles, pero xa son secundarios. O primeiro, si vamos paso a paso, contra quen habría que ir, neste caso concreto, contra a KPMG, que se pida primeiro o informe que non aparece, parece ser que só ten o señor Feijóo, os socialistas e o bloque non teñen copia, non sei por que firman algo sin ter unha copia, que iso xa para min é unha falta grave, pero bueno, eles sabrán o que fan. Entonces, valorar eso, abrir un punto de investigación aí, desde aí empezar a escarbar, vamos a sacar moito que lavar, moito trapo que lavar a partir de aí. Entendemos que esa auditoría ten que sentarse, e incluso o presidente da Xunta igual se ten que sentar como testigo tamén. Non di nada. Quedou mudo. Que moi ben, que todo iso pode ser, está moi ben falado e tal, pero vamos, aquí o que vimos, eu que veño a falar son de cousas prácticas e de medidas concretas e de que podamos accionar entre os tribunais, cousas que poidan ter un resultado feliz, e un bo resultado, desde o punto de vista xurídico. O resto, bueno, eu xa non me meto no que se diga no resto, no ámbito, neste tipo de ámbitos, pois é outra cousa distinta, onde eu, pois nada teño que decir, eu non sou no ámbito político, por lo tanto, nada teño que decir, non? Eu son xurista e, por lo tanto, desde o punto de vista xurídico é o que estamos articulando instrumentos xurídicos para ser eficaces e conseguir que unha situación abusiva se resolva con esos instrumentos xurídicos. O resto forma parte, bueno, pois, do dereito que teñen as persoas de expresarse, de facer as súas consideracións, pero nas cales eu, como fiscal superior de Galicia, non podo entrar, efectivamente. Despois, con respecto ás denuncias que se presentaron desde aquí, desde Vigo, no xulgado número 2, evidentemente o fiscal dice me inhibo porque non teño valores suficientes como para decir si procede ou non procede, e se derivan a Audiencia Nacional, e así. Ben, aí nos surge unha serie de dudas. Penal e civil supostamente non poden estar abertas á vez. Si ambas están abertas pola mesma causa á vez, por perjudicialidade, pois civil se bloquea
e sigue penal. E cando salga a sentencia de penal, entonces continúa civil. Eso é o que nos dicen Non a maioría. non fagan caso deso. Aquí temos unha demanda civil que está perfectamente, está funcionando, está cos seus pasos, esperamos ter éxito con ela. E despois, o tema das denuncias que se fixeron no ámbito aquí no xulgado, recibiu, me parece que o xulgado número 2, ao final. O xulgado de instrucción número 2, por o que me comentaban esta mañá, porque me informei. Entón, eso se remitiu á Audiencia Nacional, porque, entre outras cosas, se denunciaba á Comisión Nacional do Mercado de Valores e ao Banco de España. Por lo tanto, xa ten que ser organismos centrales os que teñen que pronunciarse sobre este tema. O que se me contesta é de que, bueno, pois parece ser que o xulgado central da Audiencia Nacional mandou os orixinales, devolveu outra vez os orixinales aquí, das denuncias, e pediu que se lle remitira un testimonio. Non sabemos para qué, que si iso significa que vai a facerse cargo do asunto, que vai a asumir a competencia, ou vai a decir que se investigue aquí e que unha vez que se comprobe de que efectivamente pois pode haber material en canto a Audiencia Nacional asume competencias cando está comprometida a economía nacional e cando se trata de asuntos de gran complexidade. Bueno, pois, ao mellor resulta que primeiro díganme efectivamente a través do que poidan vostedes investigar aquí si sale algo desto, e si sale algo desto entonces con máis detalle, o que decíamos antes, con cousas máis detalladas, non con cousas de carácter xeral, pois eu me podo declarar competente. En cambio, se me mandan cousas de carácter xeral, non podo saber se como xulgado de Audiencia Nacional, como xulgado central, son competente para asumilas, porque hai unha lei que establece cando é competente. Entón, fágame caso isto, non crea no que lle poida encontrar por aí, porque eso non vai a afectar para nada o noso proceso civil. Eso non vai a afectar para nada. En caso de que esta xente reciba unha quita mañán, demande polo civil, sí que lles podería afectar ter unha demanda polo penal presentada. Non lle vai afectar para nada, non ten nada que ver. Era aclarar. José. Boas tardes. A maioría das xentes que estamos aquí somos persoas afectadas por participacións preferentes e subordinadas. Digo a maioría porque non é o caso de todos. Entón, eu vou facer unha pregunta que nos afecta a nos directamente. Vostedes falan de que a mellor a súa denuncia non pasa, non atenden na Audiencia Provincial. Caso de chegar ao Tribunal Supremo, a nosa preocupación neste momento é a recuperación dos campos, que nós non temos outra preocupación os que estamos afectados. Entón, a miña pregunta é que tempo tardaría o Tribunal Supremo en atendelo, que tempo tardaría en dictar unha sentencia e que posibilidades teríamos de poder reclamar danos presuizos. Bueno, vamos a ver, os tempos da justicia son os que son, sempre me preguntan isto e eu incluso non son capaz de decirlle cando veremos esta demanda en primeira instancia, porque depende do asenda do xulgado, depende do número de casos que teña. O que trataremos será, por a miña parte, de trasladar de que isto é un problema que ten moita sensibilidade social e que os tempos do xulgado en relación ca resposta deberían ser, digamos, máis rápidos. Moitas veces, pois, os xulgados actúan con a súa senda e non nos fan caso e entonces pois non sabemos exactamente os tempos que vamos a consumir. Eu espero que en 2 meses podamos ter sexamos convocados a xuicio, calculo eu, digamos, unha especulación de carácter persoal, tampouco teño datos concretos, pero se non houbéramos recurrido estaríamos convocados a xuicio no mes de decembro. Desde a data en que interpuxemos a demanda, que foi o mes de xullo, como tuvemos que recurrir, pois tuvo que suspenderse esa convocatoria para ese xuizo. Entonces, eu calculo que se cando no primeiro momento pasaban 4 meses desde a demanda, foron 6 meses desde a demanda hasta que se mandou para o recurso a Audiencia Provincial, pois eu creo que en este momento, despexadas unha vez que o xulgado de primeira instancia reciba o auto de Audiencia Provincial, non ten máis que convocarnos para xuicio. De que depende eso? Pois o que lle digo antes da senda. O mellor era tamén interesante, quizá se me ocurre agora, de que vostedes puderan pedirlle unha entrevista ao presidente do Tribunal Superior simplemente para decirlle isto que estamos falando. É dicir, que se puderan agilizar os tempos de resposta por parte dos órganos judiciais en relación con este asunto, non? O que non podemos perder, entendo eu, por exemplo, cando recurrimos a Audiencia Provincial, pois 4 meses aí para a resposta que se nos deu.
Porque, claro, un di, bueno, pero para responder isto, 4 meses, claro, eso é tremendo, non? Entonces, eu creo que hai que esperar, é dicir, eu poño no horizonte o Tribunal Supremo, pero hai que esperar a ver como se van, unha vez que plantexemos cousas concretas, problemas concretos, situacións concretas, que teñamos xa un xuicio en vivo, con testimuñas, con documentos, con pareceres, entonces, a ver como se vai configurando xa, digamos, con o resultado dese tipo de proba, a sentencia. Entón, ao mellor resulta que podemos ter unha resposta en primeira instancia neste ano, e ao mellor podíamos resolver a cuestión neste ano. Todo é posible. Nós creo que temos suficiente batería argumental desde o punto de vista xurídico para que esta situación se resolvera incluso na primeira instancia. Entón, non anticipemos acontecementos porque non sabemos se teremos que pasar a apelación e non sabemos se teremos que pasar a casación. Primeiro, estamos xugando, digamos, a partida na primeira instancia. Por lo tanto, ese ten que ser o objetivo de intentar ganar xa nesta primeira instancia. Creo que temos recursos e argumentos de abondo e, por lo tanto, en principio vamos a pensar que neste ano podíamos ver resolto en primeira instancia esta cuestión, ou por lo menos ter unha sentencia en primeira instancia sobre a cuestión neste mesmo ano. A partir de aí, xa, en función do que vaya resultando, podemos ir falando, porque ao mellor estamos falando de cousas que ao mellor se resolven xa neste ano, se a sentencia da primeira instancia é favorable. Sí. Boas tardes. Gracias por nombre de todos que é o único consello da Justicia de Galicia que parece que nos botou a mano. Entón, a pregunta é se nos pode repercutir a noso favor, a nosa defensa, de toda a xente que está aquí xa e devolveron parte ou completaron xa o tema dos preferentes, os que pasaron xa por arbitraxe. e a noso favor esa... Si pode ser favorable para vostedes. Vamos a ver, eu creo que son cousas independentes, porque o arbitraxe é unha solución extrajudicial e nós estamos nun pleito judicial. Por lo tanto, o arbitraxe o que fará, pois, despexar a un certo número de miles de persoas, creo que estamos en 12.000 falando, pero que tendrá un límite, porque creo que Bruselas advertiu de que non se podía despexar todo o mundo pola vía do arbitraxe. Entón, pois, no ámbito judicial non se vai ter en conta para nada o que se fixo no arbitraxe porque non ten, é outro campo de xogo, digamos. É un campo de xogo extrajudicial e a demanda, pois, se vai a plantexar. O que sí, podíamos facer, se chegáramos a un xuicio declarativo con unha sentencia estimatoria, cando pasáramos o proceso de execución da sentencia, supoñemos que houbera unha sentencia estimatoria, o que sí nos podría valer, e así de alguna maneira nos lo transmitiu a entidade bancaria, de que vista nesa situación de condenada e de ter que devolver os depósitos, pois que trataría de facelo o máis rapidamente posible, incluso que a súa experiencia no arbitraxe pois lle podía valer para despexar gran contingente de persoas afectadas, non? Nese momento, nós, incluso, se nos planteamos no escenario de execución unha situación favorable de condena por parte da entidade, o que lle diríamos á entidade é dicir, é que hai moitos que estaban informados, que sabían quen eran e tal. Bueno, pois díganos vostede os que estaban informados e discutimos sobre os que estaban informados, se efectivamente se poden favorecer da sentencia. Pero despéxenos a todos os demais e, polo tanto, tamén por esa vía podríamos conseguir que un gran contingente, un gran número de persoas, que son maioritariamente as persoas as que non tiñan información, pois despexalas tamén por esa vía. Pero iso, claro, temos que plantexarnos no escenario de execución cunha sentencia favorable, pero chegado ese escenario que é o que tanto temor ten o xulgado de toparse con multitud de xentes, pois por esta vía creo que podíamos tamén conseguir despexar gran número de xentes e únicamente discutir na vía de execución solamente aqueles casos que non se poden ver favorecidos por sentencia porque eran persoas que se sabían onde se metían e que iban a xogar ca súa inversión. Isto porque como un perfil máis ou menos o mismo que o resto, o perfil como aforrador somos todos iguales. Bueno, pero temos que demostralo, judicialmente. O pleito, precisamente, o obxecto do pleito é ter que demostrar eso. É dicir, aquí estamos falando dun gran número de persoas que están afectadas por a mesma situación. Por a mesma situación. Voulle explicar, por exemplo, en Norteamérica. O dereito norteamericano resolve este tipo de casos con o que se chaman unhas accións de clase, que, digamos, de alguma maneira importamos no noso dereito esta filosofía. Imagínese que vostede merca un coche e ese coche ao cabo dun mes non lle funciona porque ten un defecto de fabricación. Vostede, se é un defecto, como os coches se fabrican en serie, se vostede ten un defecto de fabricación, habrá 2 millóns de compradores que terán o mesmo problema. Entón,
Entón, a justicia norteamericana xa nos anos 30 dixe, bueno, non podemos arriscarnos a ter 2 millóns de pleitos porque nos colapsarían os xulgados, o sistema judicial. Por lo tanto, eles resolven o tema dicindo que con que se presente un solo perxudicado e gane o pleito un perxudicado, todos os demais que están na mesma situación e participaban desta mesma circunstancia de feito, pois se van a ver favorecidos. E entón nos incorporamos a sentencia e incorpora tamén eso, é dicir, cos 1.600 contratos ou 1.400 contratos que temos e dos que extraemos os perfiles, é suficiente que nos den a razón en esos casos para que todo o mundo despois se vira beneficiado por unha sentencia favorable. Porque sería o mismo caso que lle estou poñendo co de tal. Que sucede? Que despois aquí a demanda é colectiva, pero a execución é individual. Despois cada un ten que ir, como dixen antes, o xuez ten que editar un auto, ten que pasar todo o mundo por aí, e o xuez no auto dirá, sí, vostede está co contrato fulanito de tal e tal, está dentro dos supostos que a sentencia declarou os perfiles con carácter xeral que se poden ver beneficiados por a resolución judicial. Eso é o que sería. Estamos xogando esa partida e, polo tanto, cando nos din moitas veces, me din, no, é que isto solamente pode ser caso por caso tal. Sí, caso por caso, sí, pero tamén se pode ver globalmente porque o ordenamento xurídico permite ver estas cuestións de maneira global. Porque a individualización do caso por caso faríamos na execución de sentencia. A demanda é de carácter global, con perfiles de carácter xeral, pero se chegamos a execución de sentencia favorable, entonces aí é onde individualizaríamos por favorecidos por a sentencia en función dos perfiles xenerales establecidos. Non sei se me explico ben ou se... Sí, perfectamente. Sí. Bueno, sí, sigue. Y eso también se podría considerar ese punto con respecto a subordinadas. Como están en las mismas circunstancias que unas y que otras, esa misma metodoloxía. Seguiríamos o mismo camiño. O itinerario sería exactamente o mesmo. Sería plantear unha acción de carácter xeral, como esta, por lo tanto, recoller aqueles casos donde se demostre que houve unha práctica abusiva, facer a selección desos, e o camiño, o itinerario sería exactamente igual, unha acción colectiva e unha execución individualizada. Exactamente. O único que aquí xogamos con plazos, nas preferentes xogamos con plazos, é dicir, contratos que eran indefinidos, mentras que nas subordinadas hai plazos definidos. Que non o sabía. Bueno, entonces, eso teríamos que demostrarlo sempre. É dicir, se entramos nunha demanda e entramos tal, entonces teríamos que facer a selección de casos e entonces, se nos compramos exactamente que son os mesmos, pois aplicaríamos, por decirlo de unha maneira coloquial, a mesma plantilla. Aplicaríamos. Exactamente. A mesma plantilla. Gracias. Claro, nos demandamos únicamente as preferentes que salieron das caixas, sí. No, porque naquel momento da demanda era os casos que conocíamos. Interpuxemos a demanda cos casos que conocíamos naquel momento. Respecto a outra cosa, en el decreto, se habla tanto del decreto, se habla si es una disminución muy significativa que el juez, ante la inminencia de que pueda haber una quiebra del banco, es que no puede participar en ello. Non estamos nese campo de xogo, aquí estamos en outro campo de xogo. Eso é, se vostedes se ven abocados a aplicar ese decreto. O que queremos é que non teñan que aplicar ese decreto porque o xuez anteriormente nos diga que aquí houve un contrato que foi nulo. Por lo tanto, non estaríamos ao marxen dese decreto. Se entramos nese decreto, entonces sí que hai problemas. O que tratamos é de evitar ese decreto porque estamos plantexando que no tempo de formalización do contrato ese contrato é nulo por información deficiente e por práctica abusiva. Por lo tanto, ese escenario do decreto é o que non contemplamos porque entonces aí é cando temos problemas. O sea, que a sentencia impediría a aplicación dese decreto. Unha sentencia en condicións, unha sentencia de condena na entidade bancaria que declarara nulos os contratos, impediría esa aplicación dese decreto. Ir a una demanda al abogado directamente, esperar a su solución. En cualquier caso, salir a calle sempre. Claro, vamos a ver. Eu non o podo decir, Eu non o podo decir. En calquer caso, digo no eu, salir a calle sempre. Eu non o podo decir, pero vamos. Fágase o que se faga. Pero
Vamos a ver. Ese, aí, claro, o problema é, imagínese que a vostede lle aplican a crita porque lle van a aplicar o decreto. Por que lle van a aplicar o decreto? Porque España, cando recibiu o sistema financiero español, cando recibiu os fondos europeos, tive que comprometerse, tuvo que asinar que este produto era considerado como produto suscrito por inversores e que os inversores tiñan que sufrir a quita. Como nos negamos a maior que sexan inversores, non queremos que se aplique ese decreto, porque, moi ben, aplique aos inversores, pero non lle aplique a toda esta xente que non era inversora. Por iso, entonces, si efectivamente lle aplican a quita por a lógica do decreto, por tal, bueno, pois eso se recuperaría todo, a cantidad quitada se recuperaría todo se conseguimos unha sentencia favorable. Eso sería. Usted como representante del Estado está elegido por el Estado. Si a mí me está molestando mucho, trataré de darle un tratado que no me siga usted dando leña. Poniéndonos en este caso y lo traslada, usted ya no va a poder seguir funcionando. ¿Quién nos va a venir a empresas grandes que tal financiación? Mire, vamos a ver, no estado de separación de poderes tamén, de momento. Entonces non se preocupe porque este pleito estamos levando tamén en combinación con a Fiscalía Xeral do Estado, co acordo do Fiscal Xeral do Estado, e con o acordo tamén do Fiscal de Sala do Tribunal Supremo, que nos axuda moito se temos que plantear o recurso aí, que é o Fiscal de Consumo. Por lo tanto, a estrutura do Ministerio Fiscal é autónoma respecto dos demais poderes e non se preocupe que se asumimos que isto vamos a levar para diante, ninguén nos pode interferir. Eso teño esa seguridade. Por lo menos tamén digo, mentras eu este no cargo, eu defenderei isto como unha causa propia, defendereino como unha causa propia e estarei sempre ao seu servicio, que o que ya está. Sí, pero quería saber que si nos llega la carta de la quita, ¿qué podemos hacer? ¿Firmar, facer recaso? No, bueno, eu moito me temo que aí pois non vai a quedar máis remedio que sufrir as consecuencias desa quita e esperar a que eso se sea devolto, se ganamos o pleito. Pois eu creo que non, me parece que hai un decreto, en fin, eso vai ser moi difícil aí, vai ser moi difícil, porque hai unha aplicación dese decreto con unha data determinada, vostedes están sendo considerados como inversores, e é un decreto que se aplica aos inversores por, como dicen antes, por o que asinou a España ca Unión Europea unha vez que recibiu o diñeiro do sistema financiero. Pero si nos firmamos e non hacemos caso a eso, bueno, pois poden intentar defenderse por esa vía, pero eu creo que, non sei, pode ser que non resulte eficaz. Eso aí xa son as consecuencias da consideración que teñen vostedes a efectos legales como inversores e é o que tratamos de combatir, de demostrar que non son inversores e que, polo tanto, si lle quitan algo ahora, yo terán que devolver despois, pero para iso temos que ganar a sentencia. Temos que ter a sentencia favorable. Un momentiño, dous máis solo, porque senón vamos a estar aquí hasta as 10 da noite. Mentras está aquí non nos está a defender onde ten que estar. Así que, dous solos. No, remataríamos aquí xa. Remataríamos... Pero bueno... Sí, pero vamos paso por paso. Non se planteen cousas que... Porque resulta... Ese horizonte que hai. E incluso para que a posibilidade de interposición do recurso ante o Supremo, un recurso de casación, xa o temos falado, nos temos posto nese escenario, porque as respostas, mentras a argumentación xurídica sea que estamos tendo, pois consideramos que non hai argumentación, e que, por lo tanto, tal. Pero vamos a calma, vamos ir recorrendo os pasos correspondentes, e vamos planteándonos nos escenarios que se van abrindo. O escenario próximo é ese suicio que vamos ter en A Coruña, ese suicio verbal en donde vamos a ver o que se nos responde, porque depois o xuez ten que ter unha sentencia motivada. Nos motivos el ten que a ver como razona de que este tipo de contratos non son abusivos, por exemplo, ou que as prácticas non foran abusivas. A ver que nos di, porque eu teño curiosidade por saber a ver como se pode escapar desta situación. Por lo tanto, vamos abrindo, non abramos máis portas das que nos corresponden en cada momento. Gracias.
Pois a última. O sea, si queremos ir por el juzgado, o sea, por recibir Individualmente, quere decir? individualmente, Vía civil. Sin problema. pues podemos ter esperanza de... Sin problema. Todas as demandas civiles creo que hasta o momento ganáronse todas porque van por vicios de consentimento. É cuestión de demostrar que no seu caso particular se produciu unha situación de falta de información e todos o que acabamos de falar e entonces por a vía civil poden ganar. Eso non é incompatible ca demanda colectiva que estamos... Entendes? A vía civil o que sucede é que, bueno, terán que pagar un abogado, terán que pagar un procurador e terán que pagar unhas tasas. Xa saben vostedes que hai unhas tasas que hai unha cuantía fixa e unha cuantía variable e de agora nos anuncian que a cuantía variable van a modificar un pouco e tal. Bueno, si gana a demanda, desde logo, se lle devolverían o diñeiro e o único que teria que pagar pois son estos conceptos aos que me acabo de referir. Pero é compatible é dicir, que vostede, calquera de vostedes, se quer ir por a vía individual, pode facelo, sin problema ningún. Sin problema ningún. Unha pequeniña que ten aquí o señor este, e xa non facemos máis preguntas. Buenas. Sí, eu escoiteino, sí. Por banquillo non, de momento estamos na demanda civil, aquí estamos falando non é denuncia, sino que é demanda. Bueno, vamos a ver, aquí o que xa sabe que este tipo de cousas de corrupción, de tal, pois é delincuencia complexa, necesita moitas probas, necesita incluso voces que desde dentro den datos e de tal, e claro, iso leva moito tempo, o noso sistema judicial leva moito tempo e esperemos que, bueno, pois que ao mellor 3-4 anos pois esa resposta. Por lo tanto, o que lle digo é que por a vía civil ao mellor vamos máis rápido que por a vía penal. E por a vía penal ao mellor temos máis dificultades porque é unha vía moito máis garantista e non conseguimos o efecto pretendido. O gallá puderamos facer o que di vostede, conseguilo na vía penal e, por tanto, a xente que foi sinvergüenza, que se aproveitou e que actuou con todo escaro, fora condenada. Exactamente, todo eso. Eu suscribiría eso. O problema é que aquí temos que xugar con reglas de dereito, con reglas jurídicas, e nos temos que adaptar eso para conseguir pois os efectos pretendidos. E neste caso, o que nos urxe neste momento, como nos urxe, resolver esta cuestión das preferentes, subordinadas tamén en canto poidamos, botar de o dente e tal. E despois o resto, pois a ver se o podemos seguir facendo paralelamente. Gracias.